Galicia pon en marcha un proxecto pioneiro para detectar o consumo de drogas a través da análise de augas residuais. De momento, desenvolverase en 5 cidades galegas. Ao igual que se fixo durante a pandemia para adiantarse ao aumento de Covid, Galicia usará as augas residuais para coñecer os novos patróns de consumo de drogas na nosa comunidade. Este proxecto piloto arrancará coa análise de mostras de 5 depuradoras, as de Tui, Lugo, Ourense, Pontevedra e Santiago, para analizar se hai presenza de cannabis, cocaína ou fentanilo. Este sistema, que xa se usa noutros países europeos, permite obter información sobre amplas poboacións e de forma anónima e rápida. Non só ofrecerá datos sobre o consumo de certas sustancias en tempo real, sino que tamén permitirá detectar a entrada de novas drogas emerxentes. Con este programa non buscamos sustituir outros sistemas de vixilancia epidemiolóxica, sino que buscamos reforzar a labor de prevención con novos indicadores. A Xunta, Augas de Galicia e a Universidade de Santiago colaborarán neste proxecto co que se busca planificar os programas de prevención de drogas e tomar medidas de saúde pública.